O Concello de Noia acollía esta mañá a presentación da concentración moteira Ría de Noia, un evento que este ano chega a súa 13ª edición, da man da Asociación Mototurística Ría de Noia. A cita terá lugar os días 12, 13 e 14 de agosto. Estamos todos moi ilusionados despois destes 2 anos de parón obrigado. Agora vimos con un pouco máis de forzas. Temos, creo que, bastantes espectáculos para que a xente o pase ben. Que exista unha ocupación importante dos hoteles, dos establecementos de hostelería, e aquí creemos que vamos a conquerir, se as condicións climatolóxicas como está previsto acompañan, pois un éxito da afluencia. Eu creo que é o que tendes tamén vos previsto, e, bueno, pois o que queremos é que esta presentación sirva para que aqueles que non estaban ao tanto, que podían, digamos, descoñecer esta actividade, pois que se animen a chegarse á vila o 12, 13 e 14 de agosto e que se animen a participar nesta concentración moteira da Ría de Noia. Dende a organización teñen preparado un amplo e variado programa de actividades que incluirán propostas lúdicas e gastronómicas, con rutas e degustacións por varios puntos da comarca, unha delas de noite con antorchas para lembrar os moteiros falecidos. Tamén haberá tempo para exhibicións e espectáculos, como é o caso do que ofrecerán Michael Melero, Francis Costela e Paulo Martiño. Vamos ter unha serie de espectáculos de nivel internacional, como pode ser a exhibición de freestyle con Michael Melero e con Francis Costela, que son dous competidores a nivel internacional. De feito, Michael Melero é 5 veces campeón do mundo de freestyle. Dende a organización agardan unha gran participación, esperando superar o 1.000.000 de participantes. Tamén agradecen a colaboración das empresas e casas comerciais que colaboran con esta cita, xa que sen a súa axuda sería prácticamente imposible poder organizala.